Por lo tanto, esta lei entendemos será un instrumento útil, será un instrumento moderno para unha mellor xestión da rede viaria autonómica e local e algunhas novedades que creo que son interesantes para os cidadáns. A primeira, coa nova lei, todos os proxectos en materia viaria terán que ser sometidos a información pública. Ata o momento, tan só se sometían a información pública as novas estradas. Agora, o anchamento, o ensanchamento, o cambio de trazado dunha estrada xa consolidada tamén terá que estar sometido a información pública. Isto é fundamental porque solucionamos un grave problema detectado polos cidadáns. No eido de que un ancho e mellora dunha vía non era necesario sometelo a información pública, supoñía unha indefensión por parte dos titulares das parcelas colindantes que viñan afectadas os seus dereitos urbanísticos sin ni siquiera ter dereito a unha información pública e a unha fase de alegacións. Segunda cuestión importante. Desde o punto de vista de servidumbre, consideramos en todas as estradas, xa sexan primarias, secundarias, locais ou autonómicas, que a servidumbre empeza dende a liña do borde da calzada e non dende a liña de esplanación. Isto dá unha enorme seguridade xurídica porque o borde da calzada sempre se sabe cal é e, sin embargo, a liña de esplanación depende do proxecto en cada caso. Por lo tanto, a liña de edificación sempre se verá dende o borde da calzada e non dende o borde da esplanación da estrada. Terceira cuestión que entendo que ten unha enorme importancia. No suposto de que unha estrada afecte a unha propiedade e esta propiedade tivera unha porcentaxe de edificación, a expropiación non pode variar a porcentaxe de edificación de ese inmoble. De tal sorte que os cidadáns manterán os dereitos urbanísticos das súas parcelas a pesares da superficie que se lle expropie. En consecuencia, se un cidadán tiña un solar e cunha edificación do plan xeral, mantén esa edificación do plan xeral no solar resultante. Isto creo que tamén ten unha enorme trascendencia económica e unha enorme trascendencia social. E por último, tamén outro cambio importante é, a toda agora, o propietario afectado pola expropiación estaba obrigado a adiantar o investimento e repoñer os bens afectados polas obras. Por exemplo, repoñer un muro ou repoñer outra edificación que era destruída como consecuencia da expropiación. A partir de agora, se abre a posibilidad, de acordo co propietario, de que sexa a propia Xunta de Galicia a que repoña as obras que veñen destruíndose como consecuencia da expropiación.